Que tal, como estades? Esta semana o Goberno comeza os trámites para designar o Pazo de Meirás e a Illa de San Simón como lugares de memoria. Son os dous primeiros enclaves de Galicia en conseguir este recoñecemento e que se suman os que xa existen noutros puntos de España. A intención é protexer estes espazos e divulgar o que aconteceu entre as súas paredes desde o golpe do 36 ata o fin da ditadura. Se San Simón foi todo un símbolo de represión, onde alrededor de 6.000 presos viviron durante anos nunhas condicións de vida durísimas, ameazados, maltratados e humillados, Meirás é o máximo expoñente do espolio cometido polos Franco en Galicia. Hai 5 anos o Pazo foi devolto ao Estado tras un proceso xudicial que aínda non está pechado de todo e despois de anos de movilización social. O martes 2 de setembro cúmprense 5 anos da sentenza que ordenou a familia do ditador devolverlle o Pazo ao Estado. Coincidindo con este aniversario, representantes do Goberno acoden a Meirás e fano ante o malestar da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica que acusa o Executivo de blanquear os Franco e de excluir o movemento memorialista. Estamos excluídas do relato que desde a Secretaría do Estado de Memoria Democrática pretende darlle a recuperación do Pazo de Meirás. O que pretende o Estado é que vayamos simplemente de palmeiros a darlles un cheque en branco ao Pazo de Meirás para que eles fagan a declaración que consideren oportuna. Na ferida aberta no 36 abrimos un capítulo dobre centrado na declaración destes dous enclaves como lugares de memoria. Non era sen tempo, ese é a verdade, como di o ditado popular, mas é positiva porque isto pois debería ser un primeiro paso a punta de lanza de outros moitos lugares de recoñecemento público que debe haber en Galiza. No doxe adentrarémonos no Pazo de Meirás. A maior parte da poboación o que quere visitar son as estancias de Emilia Pardo Bazán e sobre todo a súa biblioteca. Pero solamente se pode visitar o que a entrada e a capela. O que máis me interesa saber é como pasan as torres de Meirás de manos de Emilia Pardo Bazán e chegan a Francisco Franco. O lugar de memoria Pazo de Meirás é lugar de memoria tanto para ensinar como facía unha dictadura, como tamén para ensinar como se recupera a conciencia e a dignidade democrática respecto dos feitos levados adiante por unha dictadura. Nós cando comenzamos que a divulgación social na sociedade existía pois unha sociedade dividida que foi unha parte da sociedade falaba dun agasallo, non? E incluso se repetía ese mantra de Santa Rita, do que se non se quita, e logo estábamos aquelas persoas que defendíamos claramente que eso non tiña dúbidas de que fora un espolio, non? O que nos dedicamos foi a divulgarlo e a demostrarlo documentalmente, non? Isto era o mundo ao revés, non? É dicir, son os francos que se apropian do Pazo de Meirás e aínda pois son aquelas persoas que estábamos reclamando a restitución dos incautados as que estábamos en risco de sermos condenados, acusados polo Franco, por exemplo, pois dun delito de odio, non? Pero ademais co gallo do ano castelao viaxaremos ata o Uruguai para celebrar o 75 aniversario das emisións radiais do Sempre en Galicia. Bos días, galegos. Aquí Sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. O primeiro programa de Radio do Mundo emitido integramente en galego estreouse un 3 de setembro de 1950 en Montevideo, apenas 8 meses despois do pasamento de Castelao. Naceu coa intención de manter acesa a chama do galeguismo que prendera o intelectual de Rianxo. Aquel proxecto que foi concibido para homenaxear o guieiro continúa aínda en antena da man de Toni de Seárez. Esta xente que fundou esta audición non buscaba héroes, senón dignidade, como che dicía antes. Unha verdade sin adornos nin xuicios, para que lonxe da terra estes galegos mantiveran a súa condición de tales, olvidados, por suposto, por aquela narrativa oficial do Estado, de que éramos, como as vacas, metelas nun barco e mandalas para América. O documentalista Xan Leira indagou na memoria deste proxecto no seu último documental.
Coa morte de Castelao, o galeguismo seguiu sendo o que sempre foi. É dicir, cun sector que podíamos chamar de dereitas e un sector que podíamos chamar de... Foi unha forma de resistencia, pero fundamentalmente foi unha forma de loita. Encontraron na creación dun programa de radio unha maneira de loitar contra a dictadura. Hai algo máis de 20 anos, a xornalista Mónica Rebolo indagou sobre este proxecto radiofónico. Pois estamos falando dunha xoia, realmente, estamos falando dun programa que ten 75 anos en antena, entón estamos falando de un supervivente nas ondas radiofónicas. É radio feita en galego, por galegos, con contido, e me gusta dicir que o Sempre en Galicia ten un pasado enorme e ten futuro tamén. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Hai algo máis dun ano o Goberno anunciaba o seu compromiso de declarar a illa de San Simón e o Pazo de Meirás como lugares de memoria. Desde hai uns días, aquela promesa está por fin sobre o papel. O Executivo comeza a tramitar os expedientes para darlle este recoñecemento a estes dous enclaves que tan ben representan o significado da represión e do espolio franquista. O anuncio facía o pasado 28 de agosto o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro. O Goberno de España vai iniciar os expedientes de lugares de memoria histórica do Pazo de Meirás e do Illa de San Simón. Declarar lugares de memoria histórica, de homenaxe, de culto e efectivamente, por tanto, de lembranza desa loita pola memoria democrática que non caia no esquecemento, sobre todo como aviso hacia o futuro. Desde a Xunta aseguran que estarán vixiantes, din que velarán para que esta declaración non invada competencias da comunidade autónoma. Insiste o director xeral de Cultura en que este recoñecemento non debe establecer restriccións ás actividades que se desenvolven nestes espazos. Non queremos que esta declaración de lugar da memoria invada competencias da comunidade autónoma e, desde logo, tampouco pensamos que deba ser unha figura que limite ou que, en fin, estableza restriccións sobre a tipoloxía de actividades e o rango de actividades que se poden programar e autorizar nese espazo, no caso de Meirás. Tendo en conta, ademais, que Meirás, a Torres de Meirás ou a Granxa de Meirás, como queramos chamarlle, o Pazo de Meirás, claro, responde a unha xénese, a un desenvolvemento e depois a unhas circunstancias moi concretas. Quer dizer, foi un lugar que naceu da man da familia de Emilia Pardo Bazán e que bueno, en fin, que ten circunstancias moi diferentes ás que teñen outros lugares que o Goberno do Estado di que quere declarar como lugares da memoria, caso, por exemplo, de Illa de San Simón. Anxo Lorenzo defende o plan de usos que a Xunta lle está dando a San Simón, nega que as actividades que ali se realizan sexan irrespetuosas coas vítimas da represión e insiste en que revisarán a fondo a letra pequena da incoación e defende que nese lugar se sigan celebrando actividades de todo tipo. Bueno, eu creo que non hai ninguna actividade que se faga en San Simón que sexa non respetuosa ou que sexa unha actividade que vai en contra de nada nin de ninguén. Por lo tanto, en fin, eu creo que esas son outras cuestións que teñen que ver máis ben co debate político que non coa realidade dos feitos da programación e das actividades que se fan en San Simón ou noutros lugares nos que a Xunta de Galicia ten que ver. Estaremos moi atentos a esa incoación que é o que determina ou que é o que non determina, e aí actuaremos en defensa das nosas competencias e tamén no que pensamos que debe ser a lógica de espazos, de lugares onde debe primar primeiro o acceso público, é dicir, a participación pública, o acceso de toda a ciudadanía a eses espazos para que poidan coñecer a súa historia e as súas o que significan, e tamén, por suposto, que poidan ser lugares, como é o caso nestes momentos de San Simón, onde haxa unha, como digo, programación estable, unha programación de actividades abertas a todo tipo de públicos e que mostren pues, esa creatividade e esa diversidade cultural que temos en Galicia nestes momentos. Matías Rodríguez da Torre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria. Que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Bueno, parece que arrancan por fin os trámites para que o Goberno declare a Illa de San Simón e tamén o Pazo de Meirás como lugares de memoria. Tardou en chegar, pero parece que chegou. Cal é a primeira valoración de Iniciativa Galega pola Memoria? Ben, a valoración evidentemente vai ser positiva, non era este en tempo, esa é a verdade, como di o
ditado popular. Mas é positiva porque isto pois debería ser un primeiro paso para que realmente pois nos lugares da memoria, especialmente na illa de San Simón, non se pervirtan máis pois todas as actuacións que se están levando a cabo. Isto obrigará a que o xestor, neste caso a Xunta de Galiza, por concesión do Estado, mas en definitiva o xestor da actividade, pois teña que ter máis respeito pois pola historia da illa. Entón, pois creemos que deberá implicar pois unha sinalética especial, unha difusión, é dicir, que pois toda a persoa que acceda á illa de San Simón pois sexa consciente de que ali houbo pois un campo de concentración e unha prisión que aínda son memoria viva de toda a ría de Vigo e todo Galiza. Temedes que a Xunta ofreza resistencia porque eles insisten en que as competencias son súas e que en San Simón deben reinar todo tipo de actividades, teñan ou non teñan que ver coa memoria. Temedes esa resistencia? Por suposto que haberá. De feito, o Conselleiro de Cultura ten deixado moi claro que para el San Simón pois debe ter uns usos turísticos e en último lugar pois sempre se nomea a memoria. Pero independentemente desa resistencia, o que é verdade é que a declaración de lugar de memoria por lei pois debe exixir que o Estado lle exixa a súa vez a Xunta de Galiza o cumprimento da lei neste espazo. A parte, evidentemente, isto tamén debería obrigar a que o plan de usos que se deba ter da illa de San Simón e que o Estado tamén que debe exixir a Xunta de Galiza pois se teña en conta como consideración fundamental que é un espazo, digamos, institucionalizado como lugar da memoria democrática. E despois está Meirás, non? Un espazo que xestiona neste caso o Estado, neste momento a parte accesible é moi pequena. Neste caso, Matías, este recoñecemento debería garantir visitas máis frecuentes e menos restritivas? Exactamente, é que en Meirás precisamente debería pasar, a novidade debería pasar por aí. Esta declaración pois debería obrigar a que a súa difusión e o seu coñecemento público pois deba ser xeralizado. Non sei se desde a Iniciativa Galega pola Memoria tiveron algún contacto, algunha conversa co Goberno Central neste sentido. Non, aquí é onde temos, digamos, que nos marcar pois os porqués a esta declaración, porque é verdade que a Iniciativa Galega pola Memoria pois en representación de máis de 30 entidades de todo o país, ademais entidades de todo tipo, culturais, veciñais, non só memorialísticas, pois realizamos esta solicitude hai máis de un ano e en todo este tempo pois o único requerimento que tivemos foi a traducción para o galego do expediente que tiñamos enviado, do informe que tiñamos enviado para de bandita solicitude. Entón, pois, nos temos visto durante todo este tempo, máis dun ano, pois, diversas declaracións, prórrogas, diversas pois manifestacións nas que nunca pois se nos tivo en conta. Entón, pois eso crea certa incomodidade, certo malestar, porque pensamos que a remisión pois a quen primeiro se lle debe enviar é a aquelas persoas que prestan o seu labor para que as cousas poidan chegar ao seu fin, non? Pero o que si queremos ou desexamos é que agora que ven un segundo paso, que é falar en serio pois dos plans de usos de lugares da memoria, si se nos teña en conta, porque nós somos como sociedade civil
os que demostramos ata agora pois digamos o interese xeral destes espazos como lugares da memoria. E ademais hai unha segunda parte e é que isto deben ser a punta de lanza de outros moitos lugares de recoñecemento público que debe haber en Galiza. Sí, precisamente diso te iba a preguntar, non? É moi importante o paso de Meirás e San Simón, pero sen dúbida hai moitos lugares sinalados en vermello, non? No mapa de represión en Galicia. Que espazo, non sei se está falado dentro da iniciativa, hai algún outro espazo que mereza ser recoñecido como lugar de memoria? Hai moitísimos espazos en todas as nosas cidades, en todas as comarcas. Atrevíame a decir que en todas as vilas e concellos, mas especialmente pois en todas as cidades galegas e en moitísimas comarcas. Daí é que, digamos, os colectivos de recuperación da memoria en Galiza estean moi comarcalizados nese sentido, para a defensa, digamos, da memoria en territorios pois nas que se esqueceu ou non se fixo fincapé na difusión pública sobre ela, pois hai moitísimos. De feito, está máis que investigado, máis que estudado. Nós, no seu día, decidimos que San Simón e Meirás fosen, pois, como comentaba, esa punta de lanza como lugares simbólicos, lugares emblemáticos. San Simón como campo de concentración e prisión, e Meirás polo coñecemento que temos todos de ser expoliado, un pazo expoliado para uso e disfrute durante o ditador Franco durante décadas, non? Entón, pois, eran especialmente simbólicos, digamos, espazos que ninguén podería discutir nese sentido, non? E a partir de aí, cremos que o paso debería ser que a administración local, provincial, autonómica, evidentemente, que non fai ningún tipo de políticas de memoria, e mesmo administración estatal, pois escoiten as demandas dos colectivos, porque esperemos que empecen a chegar pois numerosas propostas de lugares por todo o país. Pois esperemos que así sexa. Matías Rodríguez da Torre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria. Moitas grazas e unha aperta. A ti, moitas grazas. Posicionamentos que se producen ante a apertura do proceso para declarar a illa de San Simón e o Pazo de Meirás como lugares de memoria. Como xa vos contaba, no vindeiro capítulo adentrarémonos en San Simón, ese lugar de morte, represión e infamia o que foron parar alrededor de 6.000 presos nos anos nos que estivo funcionando como prisión e como campo de concentración. Coñeceremos tamén historias persoais ligadas a esta illa, historias daqueles que conseguiron sair con vida daquela experiencia traumática, pero tamén dos outros que non lograron sobrevivir. Iso será, como digo, no vindeiro episodio. No doxe convidámosvos a entrar no Pazo de Meirás. Ímolo facer da man de Marta Vidal Zapateiro, a persoa que vos recibe cando acudides a Meirás. Que tal, Marta? Hola, bons días, Nuria. Bueno, por onde comezamos, entón? Xa na entrada é unha das primeiras cousas que teño que explicar a xente, porque a maior parte da poboación o que quere visitar son as estancias de Emilia Pardo Bazán e, sobre todo, a súa biblioteca. Pero solamente se pode visitar o que a entrada é a capela. A xente decepciónese bastante cando o digo, pero para que o sepan, que non se deben unha decepción unha vez que están dentro. Nesa entrada do Pazo de Meirás conviven pegadas elementos que pertencían a Emilia Pardo Bazán e tamén elementos que pertencían aos Franco, non? Como os escudos de armas e outros elementos, non? Por suposto. E cando entramos no vestíbulo, nesa entrada, que é unha entrada impresionante, con unha escaleira de granito que manda construir Emilia Pardo Bazán, con esa balaustrada que é madera de caoba, que nese vestíbulo eu teño que aclarar que a decoración que estamos vendo nese momento non ten nada que ver coa de Emilia Pardo Bazán. De feito, teño unhas fotos ali para poder enseñar a xente, porque agora mesmo a maior parte das cousas que hai son cabezas de animais, pois barcos, armas, todo eso, pois por suposto non pertencía a Emilia Pardo Bazán. A decoración ha cambiado moitísimo.
e moitas cousas que, bueno, ven da familia Franco e de outros sitios que eles foron movendo, como escudos, todos os escudos que hai en frente da capela, todos os escudos, os bancos e, sobre todo, o que ven do Pazo de Dodro. E o Pazo de Vendaña está en Dodro, está ao lado de Padrón. Todo o Pazo de Dodro desmontouse para traelo a Meirás e así poder envelhecer, é o que decía Franco. Estamos falando dun pazo que foi adquirido, non, polos antepasados de Emilia Pardo Bazán e que ela se dedicou especificamente a poñer o seu gusto, non? É un pazo moi de Pardo Bazán, non? Moito. A verdade é que Emilia tarda moitos anos en construir as torres, empeza a construílas en 1894, tarda moitos anos porque ela quere facer as torres ao seu gusto. Ela quen diseña as torres. Da parte exterior encárgase directamente Emilia Pardo Bazán. Ela fai os debuxos, debuxa os capiteis para que despois os podan facer en granito. Da parte interior, sobre todo, encárgase a súa nai, Amalia de la Rúa. Dona Emilia tiña especial querencia por este pazo onde residía boa parte do ano e onde tamén lle gustaba moito escribir. Que significaba Meirás para ela? Meirás para ela significaba todo. En realidad era onde ela se sentía máis a gusto, onde ela podía estar escribindo a maior parte do día. Levantábase moi cedo, era unha muller moi traballadora. Levantábase ás 4:30 da mañán. E o primeiro que facía era dar un paseo polos xardíns e ás 5 puntos xa estaba traballando na súa biblioteca. Adicaba toda a mañán a escribir e o resto da tarde o adicaba á vida social. E as torres convértesen con Emilia nun destino habitual de escritores, periodistas e nobreza. Pardo Bazán falece no ano 1921, ela quería ser enterrada en Meirás, pero finalmente non foi así. Por que? Pois mira, non foi así porque ela o pide directamente, o pide aos seus fillos, e de feito na capela hai un sarcófago labrado de granito por Antonio Velleiro. Ese sarcófago ela o deixa para ser enterrada ali, pero ninguén dos seus fillos cumpre o seu desexo. Pero sí que se sabe, ela está enterrada na Igrexa da Concepción en Madrid, na calle Goya. Pero o que sí que se sabe dende fai non moito tempo, dende ano 21, por unha investigación que fai Patricia Angulo, é que o sarcófago non está baleiro. En realidade, quen está dentro son as cinzas do seu pai e do seu avó. Por eso ela pide estar ali enterrada, para estar con eles. No 36, o seu único fillo varón, Jaime, é asesinado, a súa filla Blanca e tamén a súa nora deciden doar o pazo, non, á Compañía de Jesús. Por que e en que condicións fan esa doazón, Marta? Esa doazón en realidade non chega a ningún bo porto porque as condicións, claro, había que arranxar o pazo e un mantenimento tamén moi importante. En ese momento, cando Álvarez de Sotomayor, se crea esa junta pro pazo, porque o que querían en realidade esa élite coruñesa, o que querían era ter a Franco cerca, porque quen tivese a Franco cerca obtería os seus favores. E se crea esa junta pro pazo, pensan que se traen aquí a Francisco Franco obterían todos os favores os que obtiveron son esa élite coruñesa, non o resto do pobo. Esa operación acaba pechándose en agosto do 38, nada máis facerse con Meirás, pechanlle as portas á familia de Pardo Bazán e non poden entrar nin a sacar as súas pertenzas persoais, non? Sí, hai en realidade Blanca Quiroga Pardo Bazán eu creo que non é moi consciente de que cando se vende non saca ninguna das pertenzas da súa nai, só pide sacar uns tapices, pero despois é que ela, por unha entrevista que fai, arrepíntese e intenta ir a Meirás a recuperar as cousas, xa non lle permiten a entrada. Pero claro, en realidade a quen pertencía nese momento xa era a Manuela Esteban Collantes, porque o pazo, o testamento Emilia lo deixa o seu neto. E unha vez que o neto morre co seu pai, pois é cando pasa a manos de Manuela Esteban Collantes, que era a nora de Emilia Pardo Bazán. Te comentabas antes que o pazo está repleto de outros elementos que non formaban parte do pazo e que foron expoliados polos Franco, non? Como eses elementos do pazo de Vendaña e tamén esas estatuas do mestre Mateo que durante anos estiveron en Meirás e que agora teñen que ser devoltas ao Concello de Santiago. Non sei se siguen amosándose ao público neste momento aí, Marta, e supoño que será un dos elementos que máis curiosidade desperta entre os visitantes.
visitantes de Meirás, non? Por suposto, moita xente cando entra, das primeiras preguntas que fan son as esculturas siguen aquí, as podemos ver, e de feito as esculturas podense ver todavía, siguen na capela, non se moveron, están esperando ao seu traslado a Santiago, que irán á casa do pobo galego. E dime, que é o que máis chama a atención aos visitantes que entran en Meirás? Non sei se responden a un perfil en concreto, que é o que máis preguntan, que curiosidades teñen? Pois mira, a parte que máis preguntan, hai xente que é moi curiosa e quere saber dende un principio prácticamente todo. O que máis te interesa saber é como pasan as torres de Meirás de manos de Emilia Pardo Bazán e chegan a Francisco Franco. Hai moita controversia, porque sempre houve un relato que non era correcto, solamente o coñecían a xente que realmente afectoulle este proceso. Entón, o que realmente queren saber é como pasa o pazo de Emilia Pardo Bazán e chega a manos de Francisco Franco. E despois, como chega despois outra vez a revertir a manos do pobo. Xa. Cantas persoas terían pasado xa por Meirás? Pois máis ou menos pasan unas... o que levamos de ano son casi unas 1.500 persoas, máis ou menos. Tendo en conta que tampouco se abre moitas horas ao público. Non sei se esperades que se amplíe ese horario de visitas unha vez que o pazo sexa declarado lugar de memoria. Eu creo que así debería ser, porque moita xente ten problemas para coller as citas. Se tarda moito tempo en collelas. Se tardan máis ou menos 3 semanas ou un mes de media. A xente di que tarda moito tempo en poder coller esas citas, porque son un grupo de máximo de 20 persoas. Entón, sí que se espera que nun futuro se poda visitar. Tamén habería que arranxalo primeiro. Hai zonas que están todavía, desde a época do incendio, que todavía o mellor están sin arranxar. Como experta en turismo, como guía turística, que representa Meirás dentro do conxunto dos bens materiais que existen en Galicia? Hombre, Meirás é un ben intercultural que ten, a parte de, primeiro, a pegada de Emilia Pardo Bazán, que é fundamental para coñecer a nosa historia, e despois, pois por suposto, a pegada de Francisco Franco, que eles en Meirás van a ir unidos sempre. Pois Marta Vidal, moitísimas grazas por esta visita guiada. Moitísimas grazas a ti, Nuria. E deixa a porta aberta porque o pazo é de todos. Grazas, un bico. Igualmente. Pois a eses interrogantes que se fan os visitantes que acoden a Meirás e dos que nos fala Marta Vidal Zapateiro tentaremos respostar nos vindeiros minutos e farémolo coa axuda de Carlos Babío, investigador, presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña e autor xunto a Manuel Pérez Lorenzo do libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, publicado no ano 2017, un traballo que tivo despois continuidade que foi clave no proceso de recuperación deste inmoble. Benvido, Carlos. Hola, que tal? Bo día. Un traballo que seguimos volvendo, non? E onde se explica como se fixo Franco con este pazo que fora propiedade de Pardo Bazán e que chegou ás súas mans a través dunha operación de compra-venda totalmente irregular e ademais a prezo de saldo, non? Sí, bueno, hai un proceso complexo porque inicialmente, como ben sabes, en Galiza cae os primeiros días baixo o control dos sublevados e o que se instaura, digamos, nos territorios que están controlados polos sublevados é unha economía de guerra, vale? Básicamente todo os bens de todo tipo se poñen ao servicio da guerra, para gañar a guerra, non? E aí se monta unha economía de guerra a base de todo tipo de subscripcións populares, non? Reguladas todas elas polo goberno que se instaura en Burgos, e ese é o modelo que se vai a copiar para crear unha nova subscripción, neste caso, sin o control do goberno de Burgos, que vai se chamar subscripción pro Pazo del Caudillo, que vai a servir para recaudar todo tipo de recursos para mercar inicialmente unha propiedade a herdeira de Emilia Pardo Bazán, non? Aí vai se dar tamén un proceso complexo porque esa suscripción, aínda que vai afectar prácticamente a toda a población, todo o mundo vese obrigado a aportar esa suscripción non vai a chegar para,
mercar e logo modificar esa propiedade conforme os caprichos, primeiro de Carmen Polo e despois do propio Franco, non? Entón van a ter que multiplicarse na idea de, bueno, de crear novas fórmulas de captación de recursos. Entón aí van a atracar directamente as arcas municipais, obrigando os concellos a aportar unha porcentaxe da recaudación dos orzamentos municipais. Bueno, vanse utilizar todo tipo de artimañas para catar recursos. E ainda así esa junta por Pazo del Caudillo pues vai a entrar en bancarrota e logo pues, habrá outros diseños de como captar recursos que directamente utilizar as administracións públicas para derivar fondos fondos públicos a miras. Simplemente como detalle, decir que o Concello da Coruña, dentro desa obrigatoriedade de que os concellos tiñan que aportar diñeiro directamente ás arcas municipais, o Concello da Coruña aportou 25.000 pesetas no ano 1939, que non é unha cuantía menor, non? Ou incluso, pois, dentro dese entramado que existía de economía de guerra, había unha cousa que se chama suscripción nacional, que, bueno, pues, sobre todo funcionarios, empregados públicos, pero non solamente empregados públicos, sino outro tipo de empregados que traballaban no sector privado, tiñan que aportar unha cantidad de diñeiro fixa todos os meses para a guerra e vaise duplicar esa suscripción, creando unha nova suscripción para retirar diñeiro dos traballadores para aportalos ao Pazo de Meirás. Adquire o Pazo de Meirás, pero non lle chegaba coa extensión orixinal, senón que decidiron expropiar unha serie de propiedades que había alrededor do Pazo, entre elas, pois a propiedade da casa da túa avoa, non? Que a deixaron na rúa con 4 nenos. Sí. E unha compensación irrisoria, non? Sí, a ver, inicialmente, bueno, primeiro hai que chamarle expolio máis que expropiación, porque a expropiación é un instrumento administrativo reglado que sirve baixo compensación económica de abono do xustiprecio adquirir unha propiedade para un ben común superior, non? Neste caso non se daban as circunstancias propias dunha expropiación, hai que chamarle expolio, porque directamente o que se tomaban as terras colindantes para ampliar a propiedade original, non? É dicir, colindantes que os propietarios se quedaban sin os terreos e os arrendatarios dos terreos, que fundamentalmente eran terreos, a maioría deles arrendados para a explotación agropecuaria, se quedaban sin os dereitos sobre as terras, é dicir, o sea, sobre o seu medio de vida, non? E esas terras tamén por circunstancias que se deron na propia xestión desa junta pro Pazo del Caudillo, que prácticamente, pues, hai que decirlo así claramente, entra en bancarrota, pues vese sin capacidade de pagar, bueno, pues, aos propietarios e aos arrendatarios os dereitos sobre as terras. Non será moito despois, no ano 1941, a miña avoa, o meu pai tiña 9 anos cando expulsan da casa, non? Que era unha situación moi precaria, é dicir, quedan na rúa. No ano 1941, xa Pedro Barrié de la Maza, como presidente desa Junta pro Pazo del Caudillo, que estaba liquidando, foi o que, bueno, fixo todas as operacións de compraventa das terras, que simplemente era entre levaban a assinar unha escritura de compraventa forzada, onde eles establecían un prezo a pagar, non? E cal foi o papel que xogou Barrié de la Maza e o alcalde Alfonso Molina nese expolio? Bueno, tuveron papeles diferentes pero singulares. É dicir, Pedro de la Maza convirtese na persoa non solamente financeira de toda a operación, é dicir, sino que vai a ser a persoa de confianza de Franco. De feito, Franco vai a otorgar sobre Pedro de la Maza diferentes poderes notariales para xestionar en Meirás no seu nome, non? É dicir, incluso pues, en casa da miña familia a merca Pedro de la Maza en nome de Francisco Franco a través de un poder notarial, non? E vai ser a persoa pues, absolutamente de confianza dentro do réxime aquí en Galiza para, bueno, pues, evidentemente ter a presencia aquí tamén de Franco e retroalimentar nos favores, ¿no? E Alfonso Molina, pues, exactamente o mesmo, só que Alfonso Molina vai no facer primeiramente como enxeneiro xefe de
obras da Diputación Provincial da Coruña, derivando a Meirás todo tipo de obras e de melloras para o Pazo de Meirás, e despois, desde a Alcaldía da Coruña, a partir do ano 1947, para convertir o Concello da Coruña nunha auténtica empresa de obras e servicios para Franco no Pazo de Meirás. No voso libro facedes mención a ese capítulo oscuro, non? Ese incendio que se produciu no interior do Pazo e que algúns aseguran que aproveitaron os Franco para quedarse con moitos dos elementos que había ali, non? Sí, bueno, a ver, na versión oficial do Estado, a causa que se produciu ali foi que un cortocircuito iniciou un incendio que rematou por o que todos coñecemos, non? Con medio Pazo de Meirás destruído, non? A ver, na memoria colectiva eso non casa cos feitos que aconteceron ali, incluso cas declaracións que se deron polos gardas civis. Pensa que a alturas do ano 1978 os Franco aínda continuaban os servicios do Estado pagados polo Estado no Pazo de Meirás. Entón, eles eran uns gardas civiles que tenían, pues, digamos, un papel de confianza entre a familia Franco e non tiñan tanta labor de vigilancia, senón, bueno, pues de estar dentro da propiedade, xestionando os bens dos Franco que ainda tiñan ali a alturas do ano 1978. E un dos gardas civiles de confianza que vivía dentro do Pazo de Meirás declarou que él mesmo se encargara de cortar o suministro xeral do Pazo de Meirás pues antes de que se producira o incendio, por lo tanto que él desbotaba absolutamente o tema do cortocircuito, non? Por lo tanto, aí existen diferentes versións e versións contrastadas de que ese incendio foi provocado, non? Logo podemos coñecer que os Franco non solamente, bueno, puideron, nunca se demostrou, evidentemente, non? Ese espolio, digamos, de obras de arte no Pazo de Meirás, pero sí que foi comentado públicamente, e incluso nos no libro ofrecemos unha testemunha dese espolio, non? Bueno, pues un pouco despois cobraron os seguros, en un lembro mal de 9 millóns de pesetas da época, polos daños do Pazo de Meirás, sí. Tralo incendio, a que fora a residencia de verán do ditador, foise deteriorando pouco a pouco ata quedar prácticamente abandonada, pero os herdeiros seguiron a utilizando para eventos familiares e tamén para festas privadas. No ano 1988 morre Carmen Polo e con ela o título de Marquesa de Meirás, ou alo menos eso creíamos, porque un dos seus netos, Francisco Franco e Martínez Bordiú, empezou a mover fíos e acabou facéndose con el ata que llo retiraron hai case 3 anos en cumprimento da lei de memoria. Durante anos, os Franco usaron o Pazo seu antollo, pero hai 2 décadas o movemento asociativo, os partidos políticos e tamén as institucións comezaron a moverse cun obxectivo: recuperar o Pazo de Meirás. 24 de novembro de 2005, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña organiza a primeira marcha cívica a Meirás co obxectivo de exixir a súa devolución. Ata 5 actos reivindicativos deste tipo celebraría esta organización ata o ano 2018. O 8 de agosto de 2008 celebran unha contraboda coincidindo co enlace dunha bisneta de Franco en Meirás. Dixo a bisnetiña, yo quiero un pozo. Tiene que ser ensada o no me caso. Todos le dijimos y dio carallo que este pozo é do povo e non dos Franco, carallo. O 30 de decembro dese ano, o Pazo de Meirás foi declarado ben de interese cultural. Durante meses, os Franco puxeron todo tipo de atrancos para que os inspectores da Xunta supervisaran o interior do Pazo. A nacionalista Ángela Bugallo era a conselleira de Cultura.
A verdade é que moi satisfeitos de que por fin se nos permita facer o noso traballo. Sabíamos que a decisión non podía ser outra e en verdade o único que esperamos é poder poñelo en práctica e que os nosos técnicos teñan a oportunidade de facer o inventario e catálogo. Tras ser declarado BIC, os Franco estaban obrigados a cumprir cun réxime de visitas, un réxime que a familia do ditador tardou 3 anos en acatar, como aconteceu recentemente coa Casa Cornide da Coruña. Foi no ano 2011 cando os galegos e galegas puidemos coñecer por primeira vez como é por dentro Meirás. Pero os Franco non tardaron en incumprir o mandato. Puxeron 1001 atrancos para cumprir con ese réxime de visitas. Foron multados en máis dunha ocasión por negarse a mostrar un ben que fora declarado xa ben de interese cultural. En xullo de 2017, as alarmas volven a acenderse. Os Franco anuncian públicamente que de agora en diante serán eles quen se encarguen de xestionar as visitas a Meirás. Advirten que aproveitarán a oportunidade para facer apoloxía da ditadura. En agosto de 2017, 19 activistas do BNG toman pola forza de xeito simbólico o Pazo de Meirás. Esta mañá, un grupo de galegos e galegas, de demócratas, de patriotas, de nacionalistas, vimos de ocupar o Pazo de Meirás nunha acción simbólica para reclamar que definitivamente este pazo volte ao pobo galego. Ata 247 anos de cárcere e case medio millón de euros en multas e indemnizacións chegaron a pedir os herdeiros do ditador contra estas 19 persoas. A causa tardaría 5 anos en arquivarse. Isto era o mundo ao revés, non? É dicir, son os francos que se apropian do Pazo de Meirás e aínda pois son aquelas persoas que estábamos reclamando a restitución das incautados as que estábamos en risco de sermos condenados, acusados polo Franco, por exemplo, pois dun delito de odio, non? Ese mesmo ano os Franco demandan o investigador Carlos Babío por un presunto delito contra a honra e intimidade persoal polas revelacións realizadas no seu libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio. Tras esta primeira demanda, veu unha segunda. O caso non se pecharía ata 5 anos máis tarde. Eu tuve varias demandas da familia Franco por inxurias e calumnias a un dictador. É dicir, ás alturas do ano 2022 eu tiña que estar desfilando polos tribunais para intentar demostrar que o defenderme de que eu non inxurara a un dictador. Pero a loita pola recuperación de Meirás foi escalando chanzos. Ese mesmo verán, a Deputación da Coruña, os Concellos da Coruña e Sada, a Universidade e colectivos memorialistas acordan constituir a Xunta pro Devolución do Pazo de Meirás, unha comisión totalmente oposta á Junta pro Pazo del Caudillo, creada en 1938 co obxectivo de entregar este inmoble ao ditador. Goretti San Martín era a vicepresidenta da Deputación. Todo o mundo estivo, o movemento cidadán, algunhas administracións, algunhas institucións, historiadores, persoas que eran especialistas en historia, en dereitos xurídicos, en cuestións de recuperación realmente de casos deste tipo e que finalmente puxeron todo o seu bo saber para que puidese ser unha realidade esta devolución. En setembro, o BNG denuncia ante Nacións Unidas o espolio e a apoloxía do franquismo efectuada pola familia do ditador e reclama a intervención deste organismo internacional. É para nós un esperpento, unha patada á democracia ver como os Franco queren converter o Pazo de Meirás nunha especie de parque temático do fascismo coa súa complicidade. E falo da súa complicidade, señor Feijóo, porque sabía desde había meses que a Fundación Francisco Franco estaba xestionando as visitas e non fixo absolutamente nada nin o denunciaron. A finais dese mesmo ano, a Xunta constitúe por mandato do Parlamento un comité de expertos que elabora o seu propio ditame. O 29 de decembro de 2017 morre Carmen Franco, a filla do ditador. Os herdeiros poñen a venda o Pazo, piden por el 8 millóns de euros, pero o proceso xudicial pola recuperación deste inmoble era xa imparable.
En xullo de 2019, a Avogacía Xeral do Estado presenta unha demanda contra os Franco por fraude na adquisición do Pazo. Exíxenlle a súa devolución. O 2 de setembro de 2020, a xuíza Marta Canales declara que o Pazo de Meirás é propiedade do Estado e exíxelle os herdeiros do ditador que o devolvan. Sostén que a Junta pro Pazo regalou no ano 38 o inmoble ao xefe do Estado e non a Francisco Franco a título persoal e considera unha simulación a compravenda efectuada en maio do 41 polo ditador. O 10 de decembro de 2020, o Estado recibe as chaves do Pazo. O 30 de xaneiro de 2021, o Goberno abre ao público os exteriores de Meirás. Este es el lugar donde transitó una parte importante de la vida de un dictador, de Franco. Este es el lugar donde muchos españoles y no españoles vendrán a encontrar el relato de la verdad, de lo acontecido, de la vida del dictador en este lugar, de los consejos de ministros de una dictadura que negaron las libertades, los derechos, la participación y que significó también en la represión y en el exilio el sufrimiento inmenso de los demócratas españoles, de los antifascistas. Aínda que pareza mentira, desde entón o proceso xudicial non está aínda pechado pola resistencia dos Franco a acatar as sentenzas. Tentaron ser indemnizados polos gastos de rehabilitación e mantemento que fixeron no inmoble tras o devastador incendio do 78 e durante os 40 anos nos que ocuparon a propiedade tras a morte de Franco. Para nada están en todos os espacios ganados, ni moito menos. Solicitan ao alto tribunal ser indemnizados polo mantemento da propiedade durante o tempo que estiveron poseídoa, non? É dicir, non reclaman cuantías menores. Tamén tentaron quedar con 564 bens de gran valor histórico e cultural que estaban no seu interior. Só conseguiron 5, unha virxe, uns anxelotes de bronce, unha lámpara, un aplique de parede metálico e unha alfombra. Os outros 559 bens foron outorgados ao Estado en primeira instancia por sentenza xudicial. Pero os Franco seguen batallando nos tribunais, pero xa sen as chaves de Meirás. Neste proceso de recuperación de Meirás foi fundamental o traballo dos historiadores e investigadores que sustentaron coas súas indagacións a demanda presentada polo Estado en 2019. Analizamos que supón Meirás no proceso de recuperación dos bens expoliados polos Franco e tamén o recoñecemento deste espazo como lugar de memoria. E facémolo coa axuda dos catedráticos de Historia Contemporánea Xosé Manuel Núñez Seixas e Emilio Grandío e tamén do investigador Carlos Babío, membros do Comité de Expertos creado no ano 21 para concretar os usos que se lle debían dar ao Pazo de Meirás. O caso de Meirás foi bastante excepcional porque hubo de entrada unha unanimidade social e política bastante ampla sobre a conveniencia de dar ese paso, é dicir, que as torres de Meirás volvesen ao dominio público, igual que no caso da Casa de Cornide, aínda que xurídicamente é un caso máis complexo, pois no que non hai tanta unanimidade sobre que uso darlle a Meirás como lugar de memoria democrática, non? Creo que o proceso Meirás un pouco porque marca pauta, non? E realmente, máis que a cuestión da familia Franco, creo que marcar unha liña entre dictadura e democracia, non? Como ben dice tamén a sentenza de Meirás de 2020, marca un carácter, unha definición de unha sociedade que está suficientemente, digamos, educada, culta e que pode entender perfectamente que ese foi un proceso do seu pasado, pero que neste presente non se pode admitir, non? O que quero decir é que vai máis alá da cuestión dos bens. É unha autodignificación, digamos, da cidadanía, da cultura democrática, non? E dos valores e pautas democráticos en este país, non? En Galicia e tamén en España en conxunto, non? Bueno, a sociedade civil e a memoria histórica que hai na sociedade civil ligada ao Pazo de Meirás o fixo todo. É dicir, nós cando comenzamos que a divulgación social na sociedade existía, pois unha sociedade dividida que foi unha parte da sociedade falaba
dun agasallo, non? E incluso se repetía ese mantra de Santa Rita, Rita, lo que será non se quita, e logo estábamos aquelas persoas que defendíamos claramente que eso non tiña dúbidas de que fora un expolio, non? Eu creo que non é a recuperación cara ao público dun pazo ou dunhas estatuas ou dun edificio, non? É algo moito máis simbólico, non? É unha cuestión de dignidade, de converser en dinámicas comuns e pertencer a unha sociedade que pensa en colectivo, non? Ganamos espazos despois de moito traballo, de moito compromiso e de moito tempo, porque isto é lentísimo. Entonces, vamos gañando espacios con moita loita, moito compromiso e con moita resistencia, pero para nada están todos os espazos ganados, ni moito menos. Hai que seguir loitando, evidentemente. Bueno, estamos ainda agarda da decisión do Tribunal Supremo, oye, sobre Meirás. Entón, non votemos ainda as campás ao bo, porque eu ata que non o vexe de todo, non o crerei. A decisión das estatuas, como a decisión dos bens móviles de Meirás foi favorável. Hai moitos indicios para supoñer que tamén non se será así no caso de Meirás, pero eu non podo facer cábala sobre o que opinará a instancia suprema do Poder Judicial. Por que é tan importante este recoñecemento que se chame lugares de memoria? O lugar de memoria para Meirás é lugar de memoria tanto para ensinar como facía unha dictadura, como tamén para ensinar como se recupera a conciencia e a dignidade democrática respecto dos feitos levados adiante por unha dictadura. Estou falando de que non é só, para min, dende logo, non é só importante o tema, volvo a insistir, dos edificios, etc., senón esa loita en común, esa metodoloxía en común que é o método Meirás, é que nos obriga a todos, para construir algo en común, a remar cara a un determinado lado, ¿no? E ese lado, cara ao que intentábamos remar, evidentemente a maioría dos que todos os que estábamos ali, era, digamos, esos valores democráticos, esa cultura democrática, e entender que formamos parte dunha sociedade común, dun colectivo, non? E que xuntos se poden facer moitas cousas. Singulariza un espazo ligado á memoria, está na lei que esos espazos non solamente teñen que estar identificados perfectamente, sino teñen que estar explicados e incluso protegidos, porque tamén hai que explicar que usos están permitidos e que usos non están permitidos. Eu se dice 5 anos, bueno, contra os Franco viviremos a ver a unanimidade, de principio, despois a hora de decidir que queremos facer. As Torres de Meirás pois surdirán desavinzas, non? Se algo xustifica a declaración do Pazo de Meirás como ben de interese cultural son as torres do Pazo de Meirás. E son precisamente o elemento que tiña que ser visitable desde o punto de vista de respeto ao patrimonio público e incluso pues, de ser guiado no seu interior, non? E os xardíns debían de estar abertos ao público, de acceso libre ao público, non se entende todas as restriccións que pon o Estado nesa propiedade a visita pública. O proceso de devolución de Meirás produciuse tras anos de investigación, pero tamén despois de anos de movilización colectiva. Unha loita na que participou activamente Néstor Rego, actual portavoz do BNG no Congreso. Que tal, benvido? Hola, que tal? Foi a devolución de Meirás o principio do fin do expolio do franquismo? Esperamos que sí, que isto pois abrise o camiño para que houvese unha total restitución dos bens apropiados indebidamente por parte de Franco e tamén do franquismo, non? Son moitos aínda após no que ten que ver directamente coa familia Franco, após o Pazo de Meirás. Xa houbo, por fortuna, pois unha sentenza do Tribunal Supremo devolvendo as estatuas de Isaac e Abraham do Pórtico da Gloria ao Concello de Santiago de Compostela. Fica pendente aínda a Casa Cornide, mais é evidente que ao longo e largo do Estado español hai
outros bens que foron debidamente apropiados e tamén que por parte do réxime pois houve moitísimas apropiacións. Neste momento, pois que nos saibamos, estás elaborando esa relación de bens incautados polo franquismo. Esperemos que sexa rápido. Por exemplo, pois temos tramitado ou reclamado algúns como o Centro Social de Cervás en Ares, que sexa rápido, porque a partir de aí pois o Estado debe actuar. Neste caso, se botamos a vista atrás, cales foron as claves para conseguir a recuperación do Pazo? En que medida foi importante esa movilización social a que eu me refería ao principio? Eu creo que foi non só importante, que foi chave, que foi fundamental, porque efectivamente había moitos anos, moitas décadas que se viña falando de que era necesario recuperar o Pazo de Meirás, máis o inicio tamén de accións no ámbito político e no ámbito xudicial, mas sobre todo a movilización popular foi o que determinou que ao final o Estado se decidise a actuar por medio da Abogacía do Estado, iniciando un proceso, non? E en concreto, pois, a ocupación simbólica do Pazo de Meirás, pois o que fixo foi darlle moitísima relevancia, moitísima resonancia, porque foi un acto que tivo unha repercusión mediática moi importante, non só na Galiza, no conxunto do Estado español, mesmo fora, en distintos medios europeos, e foi esa relevancia tamén a que puxo na xenda política a necesidade de actuar, non? Estábamos referíndonos á toma de Meirás, esa toma simbólica de agosto de 2017, cando, bueno, ese grupo de activistas, os 19 de Meirás, decidiches tomar, entre comillas, o Pazo de Meirás, unha acción que tuvo unha importante repercusión, pero tamén un custe para todos vos, non? De feito, forades demandados polos Franco, pedían para vos ata 13 anos de cadea e €500,000 de multa. Sí, efectivamente. Nós xa sabíamos que iso podía acontecer, mas entendíamos que esa era unha acción necesaria, como digo, para darlle relevancia mediática e para colocar na axenda a necesidade de reclamar o Pazo de Meirás. O feito de que houvese unha denuncia por parte do Franco, pois sorprendentemente contribuiu a darlle aínda máis relevancia e establecer aínda máis a urxencia de actuar, porque, claro, isto era o mundo ao revés, non? É dicir, son os francos que se apropian do Pazo de Meirás e aínda pois son aquelas persoas que estábamos reclamando a restitución dos incautados as que estábamos en risco de sermos condenados, acusados polo Franco, por exemplo, pois dun delito de odio, non? Que non deixa de ser sorprendente que a familia Franco nos acusásanos dun delito de odio e dun delito contra o honor decían por chamarlle ladróns, porque falábamos de que o Pazo foi incautado ilegalmente, foi roubado, vamos, non? E entón esa denuncia que efectivamente pois se sustanciou no xulgado de Betanzos, no meu caso acabou pasando ao Tribunal Supremo por o feito de que, entre tanto, pois eu pasei a ser diputado en esa medida aforado, mas o Tribunal Supremo xa non considerou que houvese motivo e a partir de aí pois tamén o xulgado de Betanzos resolveu no mesmo sentido, pero efectivamente chegamos a ir a declarar o xulgado de Betanzos e pois a enfrentarnos a esa posible medida, non? De mesmo como decías, de até 13 anos de prisión sería a medida máxima polos 4 delitos de que nos acusaba a familia Franco, non? É curioso, non? Porque o caso fora arquivado, pero eles volveron recorrer, volveuse desestimar esa demanda. Como se explica esa cerrazón, non? Por dicirlo de alguna maneira, dos familiares do Franco, unha cerrazón constante, esa resistencia a aceptar pois que o Pazo non era deles, non? E que cambiaran as cousas, non?
Eu creo que ten que ver precisamente co feito de que sempre se sentiron impunes. Porque o máis sorprendente e o máis triste tamén, porque non dicilo, é que tivésemos que esperar até os anos 20 do século XXI para poder recuperar este ben. Por que non se fixo no final do franquismo? Non? Porque desde a morte do ditador non houve unha ruptura democrática coa ditadura, houve unha transición que pois implicou un pacto e implicou que os Franco pois non foron nin cuestionados nin molestados, puideron continuar disfrutando durante varias décadas aínda do Pazo de Meirás e, por tanto, eles sentíanse, e eu creo que en boa medida ainda se senten impunes. O Goberno vai declarar en breve en Meirás lugar de memoria xunto á illa de San Simón. Non sei que lle parece este recoñecemento, sobre todo que medidas debería implicar este recoñecemento como lugares de memoria. A nós parecemos ben, o BNG parecelle ben que se declare o Pazo de Meirás e a illa de San Simón como lugares de memoria. O primeiro efecto ten que ser que haxa un mínimo de respeto por eses espazos. Digo porque é coñecido que no caso da illa de San Simón a Xunta autoriza ali actuacións que non só non teñen nada que ver coa memoria, sino que creo que directamente pois son, en certa medida, unha ofensa, non, ás persoas que estiveron ali ou que morreron ali, non? E, por tanto, o primeiro que ten que haber é un mínimo de respeto, mas a partir de aí terían que ser espazos que de maneira permanente reflectisen a memoria da loita democrática, a memoria das vítimas do franquismo, con espazos musealizados, con actividades que pois puidesen estar abertas a todo o mundo. Nós temos unha opinión, é que o Pazo de Meirás debería ser transferido á administración galega. Sabemos que neste momento pois temos un goberno galego que non é nada proclive, comentaba antes, non só a traballar na memoria democrática, senón simplemente a respetar mínimamente a memoria democrática, mas este é sobre todo unha cuestión de principios, non? Cando falamos de que o Pazo de Meirás é do pobo galego, pois isto tamén implica que debe ser da administración galega e a partir de aí pois xa traballaremos e xa loitaremos porque primeiro, mentres esta administración actúe en consecuencia e respete esa memoria democrática, mas sobre todo porque haxa outra administración, outro goberno galego que o faga, que é do que se trata, non? Eu tive recentemente unha reunión co secretario de Estado de Memoria Democrática, trasladei algunhas cuestións de como nos vemos isto, tamén que nos parecía ben esas declaracións, mesmo falamos da hipótese, da posibilidade de que houvese alguna máis. Por exemplo, a cidade de Ferrol no seu conxunto podería ser, creo que hai razóns para ser declarada tamén lugar de memoria, non? Por tanto, pois eu creo que sería tamén unha boa oportunidade que se declarase Ferrol lugar de memoria, non? Esperamos que así sexa. Pois Néstor Rego, deputado do Bloque no Congreso, moitísimas grazas por pasarse por aquí e por axudarnos tamén a facer memoria. Unha aperta. Moitísimas grazas a vos, unha aperta. Estaremos atentas ao plan de usos que o Goberno decide dar a Meirás, un pazo erixido durante anos como símbolo do franquismo e convertido agora en lugar de memoria tras décadas de espolio, pero tamén de dignidade e de movilización colectiva. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Neste 2025 cúmprense 75 anos da emisión do Sempre en Galicia, un programa de radio que se estreou no Uruguai apenas uns meses despois do pasamento de Castelao. É o espazo radiofónico en lingua galega máis antigo do mundo e levan antena de xeito ininterrompido desde que se estreou en Montevideo un 3 de setembro de 1950.
Bos días, galegos. Aquí sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Esta é a emblemática cabeceira do Sempre en Galicia que os ointes escoitan cada domingo ás 9 en punto da mañá. Consérvana intacta desde a primeira audición no ano 1950. O poeta Emilio Pita interpretou o piano a Muiñeira de Chantada e diante do micrófono sentou o inesquecible Manuel Meilán. Tras a morte deste, no ano 1994, tomoulle o relevo o xornalista de Carballo Antonio García de Seárez, que leva 47 anos residindo en Montevideo. Toni de Seárez, que tal? Saúdos e moitísimas grazas por recibirnos. Gracias a ti e, un saúdo garimoso a toda Galicia. O primeiro de todo, parabéns por este aniversario. Non sei como o está celebrando o equipo do Sempre en Galicia estes 75 anos. Estamos celebrando con moita ilusión o vindeiro 5 de setembro, o aniversario é o 3, pero o vindeiro 5 de setembro vamos facer unha reunión donde xa hai máis de 400 personas anotadas para asistir aos festexos de Sempre en Galicia, donde actuará, entre outras, Cristina Fernández e Washington Carrasco, que son fillos de persoeiros da nosa colectividade, e tamén Lucía Pérez, que ven desde Galicia a Montevideo para unirse, unha xentileza da Secretaría Xeral de Migración, para axudarnos a culminar esta. Tamén vai estar Antonio Rodríguez Miranda e todas as institucións cinguidas con Sempre en Galicia. Desde logo que hai moitísimo que celebrar, non foi doado crear o proxecto, pero moito máis difícil supoño que sería mantelo durante tantísimos anos. Cal é o segredo, Toni? Pois o secreto é a dignidade. A dignidade que puxamos todos, que puxeron, que nas fundaron. Eu podo che falar dos fundadores como xente verdadeiramente admirable. Luís Tobío, diplomático, un home que lle decíamos o Papa, porque sabía moitos idiomas. Emilio Pita, música, poeta, Pedro Couceiro, médico químico, Antón Crestar, escultor, Xesús Canaval, un filántropo, empresario estupendo, Manuel Beilán, que foi albacea e amigo personal de Castelao. Eles levaban o mapa da súa terra na memoria. Moitas outras xentes en Bos Aires, Abraira, Don Manuel Puente, Seoane, Tacholas, Picallo, eu que sei, unha chea de galegos que decidiron participar. Emocióname falar deles. Normal. E que estamos falando dunha audición, Toni, creada apenas uns meses despois, non, do pasamento de Castelao, coa idea de continuar un pouco co legado, non, e manter vivo ese facho do galeguismo que ela acendera, non? Claro, a idea saliu de Alfredo Somoza, que era diputado, como sabes, diputado republicano, pero era curmán de Castelao, non? Pero despois xuntáronse no Centro Republicano e dixeron, por que non facemos unha homenaxe a Castelao? Que é mellor que facer unha audición para que, como un deber moral de xusticia histórica e intentar manter cálido e vivo, terno, o recordo da nosa terra. Sí. E fixérono con unha forza tremenda. Teño que dicirche que ao principio viñan foi como unha espada contra a ditadura franquista, non? Ramón Piñeiro, Valentín Paz Andrade, Sisto Seco, Emilio González López, eu que sei, Isa Díaz Pardo, Neira Vilas, Pedrallo, todos mandaban editoriales que nos leíamos, nos leíamos ao aire, non? En fin, porque era duro esa xente que chegaba. Non podíamos deixar que perdera a súa identidade. Claro, porque en certo modo, Toni, o programa tamén serviu de refuxio, non? Para eses milleiros de migrantes que chegaban naqueles anos da ditadura a unha terra para eles descoñecida, non? Pero, por suposto, sobre todo aos que viñan escapados, sobre todo para os que viñan medio sin documentación e todo eso, porque, mira, os dirixentes políticos galegos deben de ter en conta, deben de repasar a historia de Galicia para que non se repitan esos erros outra vez. Aquí viñan nenos de 15 anos
que chegaban ao barco, chegaban ao porto de Montevideo e non había maneira de... E tiñan os centros, entonces iban ao centro Galicia, ao centro republicano, ao centro lucense, en busca dun amparo. Moitos deles chegaron a moito, chegaron a ter cartos, a facer diñeiro, pero houve os outros, aqueles que non chegaron a nada. Hoxe temos, conto isto por como unha anécdota, todos os domingos ás 9 da mañán, o Hogar Español de Ancianos donde hai 200 galegos, velliños, por suposto, prendenlle a audición para que escoiten a música galega, non? Pero esta xente que fundou esta audición non buscaba héroes, senón dignidade, como che dicía antes. Unha verdade sin adornos nin xuicios, para que lonxe da terra estes galegos mantiveran a súa condición de tales, olvidados, por suposto, por aquela narrativa oficial do Estado, de que éramos, bueno, como as vacas, metelas nun barco e mandalas para América. O formato foi todo un éxito desde o primeiro momento, non? Teño entendido que nos anos 50 chegaron a seguilo alrededor de 300.000 persoas ata o final da ditadura franquista. As cifras eran similares, uns datos sorprendentes, non? Mira, ainda hoxe é o segundo programa máis escoitado a esa hora da mañá. O primeiro é fútbol, porque, por suposto, claro, o fútbol, os uruguayos e os... Bueno, pero eu quería che contar unha cousa. Sí. O máis interesante para min non foi o respeto e o cariño que tuven a eses amigos, que eran verdadeiros amigos de Castelao. É dicir, eu mandeille a Avelino Pousantelo cartas persoales deles, de Castelao a eles e deles a Castelao. Quixera decirche que o meu máis sincero orgullo foi haber entrevistado e falado con Antón Alonso Ríos. Unha honra, pero creo que foi o último en falar con ele, non? Porque foi no ano 79, ele morreu no 80. Xa te digo, non era un programa en busca... O que querían os fundadores era espallar a galeguidade nesta América galega que era Argentina e Uruguai, o Río da Prata, e había casi 2 millóns de galegos e facer unha lexión de almas que se convertiran en sembradores de patrias e de matrias. Era unha epopeya humilde, xa se sabe, no seu orixen, pero foi inmensa no seu legado. Unha vez aquí, un embaixador queixouse a España, o ministro de Información e Turismo daquel día, que era de Villalba, queixouse de que había unha audición que era separatista, que os separatistas eran eles. Entonces dixo, ese ministro dixe, non se preocupe usted, el próximo domingo non saldrá máis. O ministro morreu, pero sempre en Galicia sigue. Continúa e continuará seguramente. Como conseguiron sortear esas dificultades? Bueno, fomoslo levando, é dicir, eu, por exemplo, non podía entrar no consulado porque tuvemos 2 enemigos vixiantes, que era, por unha banda, a ditaduras militares de Argentina e Uruguai, por outra banda, pois a embaixada de España, non? Eu contaríache unha anécdota que me pasou durante a ditadura. Bueno, na ditadura militar en Uruguai, obligábanos a que o editorial fora traducido, timos que levar a unha oficina que se chamaba o ESMACO. Bueno, ai, que lío, dixen, e outro lío máis. Teño que traducir o que vou decir no editorial, teño que traducir ao castelán e levarlo, porque se viñera a buscalo, polo menos. Pero bueno, traducino, claro, eu que ia seguir ca audición. Traducino e leveino. Un tipo na porta, un soldado aí na porta, mandoume sentar aí, dixome que viene, vengo a traer me obligaron de la audición sempre en Galicia a traer unha traducción de lo que voy a decir, siéntese e espere. Bueno, ao rato entra pola porta un tipo cheo de medallas e díceme, que hace usted aí? Miroume de lado e dice, que hace usted aí? Mire usted, yo llevo un programa de radio sempre en Galicia, en Radio Carve, y me llamaron para que trajera la traducción. Sempre en Galicia. Mi suegra lo escucha todos los domingos, no traiga más eso. O sea, é unha cousa curiosa.
É dicir, era xenro dunha galega. Dunha galega, que casualidade, non? A filosofía do programa segue sendo a mesma, Antonio, despois de tantísimos anos. Sí. E a línea tamén. Galeguismo por encima de todo. Procurei, sabes que antes, cando empecé, chegaban os diarios como Mundo Obrero e todo eso, intentei facer ben máis democrático o programa, non? Deixar aquela parte máis primeira daquele republicanismo férreo, non? Desta xente, creo que mo van a perdonar aos que están no ceo, porque son outros tempos. Entonces non se pode facer, pasa como co idioma. Non lle podemos poñer Galiza. Por qué? Porque, claro, Galiza eran tantos os emigrantes que entendían por Galicia. E, ademais, Galiza, como sabes, é unha zona de Polonia que se chama Galicia. E daquela viñan moitos polacos. É dicir, non se pudo cambiar esa cousa. E as palabras novas, pois tampouco, porque, claro, decirlle a xente de aquí polvo por pulpo é unha cousa que eu intento non facer. O sea, procurar que se sintan como na aldea, porque a maioría da xente que viña para aquí é xente moi humilde, non? En fin. Que papel xoga na actualidade o programa, Toni? Cambiou o contexto? Supoño que cambiaría tamén o perfil dos ointes e as súas motivacións. Claro. Mira, hoxe chegades vos, chega a televisión, chega a radio, a todas as partes do mundo. Entón, agora cambiamos un pouquiño, é dicir, recibimos as noticias, as novas. Mira, vouche dicir unha cousa. Cando foi aquí a ditadura militar, e máis en Argentina, que foi parexa, os uruguayos, a única forma de saber de interpretar como marchaba o mundo, era por medio da audición galega. É dicir, Eduardo Galeano dixo un día, enterámonos de todo, sempre en Galicia é un oasis, dicía Galeano. Por qué? Porque fai de intermedio entre Argentina e Uruguai para conocer o que pasa no mundo. É dicir, tomouse conciencia do traballo desa xente que xa non vive ningún, que cheguei a conocer a moitos, non? Cheguei a conocelos a casi todos, a eses grandes amigos de Castelao. Pero, como decía Banco Amor, había que traballar moito para legalizar aqueles que chegaban sin cultura, porque era xente que, olvidados pola narrativa oficial, en fin, non se buscaba triunfalismo nin fracaso, eran homes que buscaban un porvir. E Blanco Amor decía, que temos que facer? Porque hoxe en día en Buenos Aires o galego é o primeiro despois de ninguén. Mire, vostede que leva xa máis de 40 anos residindo no Uruguai e pasa o mesmo con moita da súa audiencia, non? Dígame, vostede segue pensando en Galicia, segue tendo morriña da súa terra? Sempre, na miña casa falase galego, teño un fillo que baila e toca gaita, teño unha notiña, Aurora, que é a primeira García de Seares nacida en América. Pero era máis problema antes cando vivía Franco, porque intentaban, recordo unha vez que me dicía Meilán que en unha reunión había tirado, habían posto bandeiras, entre elas estaba galega, e unha arrancou unha tirona no suelo. Dixo, este couceiro iballe chamar a atención, dicelle Meilán, deixa estar a cousa, xa levantaremos nós. Historias de personas cheas de dignidade. Non precisaban cartos, é dicir, eles todo o que facían era por amor a Galicia. Unha forma de creer, tratábanse de usted, un ao outro. Era curiosísimo. Tomábamos café antes de facer a radio. A mí decían o neno, porque claro, era o xovenciño daquela. O máis novo, claro. Non era o xoven, entón decían o neno. Pero entre eles contaban cousas e eu iba recollendo todo eso. Tenme dito moita xente en Galicia, tenme dito por que non escribo todas esas anécdotas. Foron tantas, tan bonitas. Por iso eu non podo deixar de facer a audición. Sabes por que non podo deixar de facer o programa? Porque por respeto a eles.
É dicir, teño unhas compañeiras estupendas, un grupiño de persoas maravillosos, non? Que incluso aí en Galicia, Manolo Suárez, e tantos outros, Mónica Rebolo, xente que sabe que o que facemos non é para louvarnos nós, senón para ensalzar un pouquiño máis esa Galicia transatlántica, verdad? Pois, Toni de Seárez, moitísimas grazas, moitos parabéns e que cumpra moitos máis o programa e con vostede aí como capitán. Moitas grazas. Pois moitísimas gracias. Tamén para ti moitísimas gracias e, bueno, o que queirades, xa sabes, según chamarme, poñemos un día e falamos todo o que queiras. Estupendo, Toni. Un biquiño grande e un abrazo ao apóstolo. Moi ben, da súa parte. Moitas grazas e trasládelle os meus parabéns ao resto do equipo. Grazas. Gracias a ti, gracias a ti. Hasta logo. Adiós, adiós. Coincidindo con este 75 aniversario da primeira emisión radial deste programa, estreas o documental Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración, dirixido polo documentalista e cineasta especialista na recuperación da memoria Xan Leira. Coa morte de Castelao, o galeguismo seguiu sendo o que sempre foi, é dicir, cun sector que podíamos chamar de dereitas e un sector que podíamos chamar de esquerdas, como sucedeu sempre no Partido Galeguista e no Movimento Galeguista. Decidimos crear unha audición galega e en galego polo estilo da que había xa en Buenos Aires, creada principalmente por Seoane. Como acababa de salir o libro de Castelao, dimoslle o nome do Sempre en Galicia. Xan Leira, benvido e moitas grazas por estar aquí con nós. Hola, que tal? Bueno, como foi o proceso de produción deste documental centrado nesa pequena milagre, non? Que supuxo a emisión dese primeiro espazo radiofónico en galego do mundo. Efectivamente, milagre que aínda sigue vivo e o gallá que volva a cumprir dentro de 75 anos outro aniversario importante, aínda que nós non esteamos presentes. Pois, bueno, o documental sobre o programa de radio Sempre en Galicia, bueno, de unha outra maneira está vinculado estreitamente ao meu traballo cinematográfico, de investigación, polo tanto, digamos que é unha sumatoria de traballos que veño desenvolvendo dende fai máis de 30 e tantos anos, polo tanto, bueno, a veces aproveitas as datas conmemorativas ou forzas a que esas datas conmemorativas poidan facilitar a produción dun documental, como é neste caso o do programa de radio Sempre en Galicia, porque, bueno, como ben dicías, é un verdadeiro milagre que se manteña vivo. O que non é un milagre é a súa constitución, porque, bueno, temos que ir á historia e para fundamentar a iniciativa e a creación do programa Sempre en Galicia hai que ubicarnos na primeira mitade do século XX, despois da derrota na Guerra Civil, os exiliados galegos en distintos países do mundo traballan, crean, maxinan unha nova Galicia, maxinan sobre a recuperación democrática de Galicia. Castelao está presente en todas esas iniciativas, por lo tanto, digamos que a masa migratoria e os exiliados que hai polos países de todo o continente americano é verdadeiramente moi importante, e a pegada e o rol de líder de Castelao fai que coa súa desaparición os galeguistas síntanse orfos, pero tamén na súa honra pensan e matinan sobre que proxectos poden desenvolver para seguir mantendo vivo o pensamento, o ideario de Castelao e o seu compromiso coa recuperación democrática de Galicia. E dali xurde dese grupo de exiliados e emigrados en Uruguai,
a idea da creación deste programa de radio. E por que este formato radiofónico? Ben, o formato estaba pensado na ampla divulgación que por aqueles anos tiñan a radio, obviamente os periódicos e o cinema. A produción dun programa de radio era moito máis sinxelo, máis factible para levar adiante, e eles pensaban de que era o formato máis acaído para desenvolver eses eixos comunicativos que eles consideraban que era importante para atraer a audiencia, para volcar información, para recuperar información da propia diáspora e poder de unha ou outra maneira espallarla por distintos países de América. Entón, bueno, eles atoparon que a radio era un medio máis axeitado. Logo tamén, ti sabes que hai subxetividades, hai relacións, hai vínculos que facilitan máis unha decisión que outra. Entón, é importante salientar aquí que entre as persoas que desenvolveron este proxecto e o levaron adiante, había vínculos afectivos, de colectividade, cos donos da Radio Carve de Montevideo, que tamén eran galegos, e, polo tanto, iso facilitou moito o desenvolvemento deste programa de radio. Entendo, inmediatamente ese programa bate todas as marcas de audiencia, convértese nunha ponte, podemos dicir, non, entre Galicia e os galegos da diáspora, pero tamén nun lugar de acollida para aqueles que chegaban a unha terra descoñecida, non, Xan? Exactamente, porque a música coa que comeza o programa Muñeira de Chantada e foi un elemento de unión e de identificación da xente de Montevideo, dos emigrados no Uruguai, con este programa de radio. Entón, bueno, a música abriu as portas a xente da emigración que en distintas situacións, en distintos momentos, en distintos grupos sociais, profesionais, sempre ás 9 da mañá escoitaban o programa Sempre Galicia. Sexa no almacén, sexa no restaurante, sexa no bar, sexa no autobús da línea da compañía Cutsa, que era unha compañía creada e liderada por galegos. Entón, digamos que, bueno, o programa de radio cumpliu ese ponte de comunicación emocional, afectivo, político, inclusive, de darlle aos nosos emigrados, bueno, un pouco da nosa terra, un pouco da nosa patria, un pouco da nosa matria, música, contidos e tamén unha expectativa de futuro mellor a partir do pensamento galeguista que unía a todas estas persoas que crearon o programa. Desde logo, miremos por onde o miremos, o espazo foi todo un fito, non, para os galegos da diáspora, porque era o primeiro programa radiofónico íntegramente en galego nun momento moi complicado politicamente, no que o idioma estaba perseguido, non había espazo prácticamente para a utilización da nosa lingua, nin na literatura, nin na comunicación. Non sei se foi, en certo modo, unha forma de resistencia de todas estas persoas, deste colectivo, destes guieiros da galeguidade. Sí, bueno, foi unha forma de resistencia, pero fundamentalmente foi unha forma de loita, porque o feito de que no ano 50 en un país latinoamericano como é o caso de Uruguai, este grupo de galeguistas republicanos emigrados e exiliados que estaban en Montevideo, evidentemente encontraron na creación dun programa de radio unha maneira de loitar contra a dictadura. Non é casual que tanto a xente que dirixía o programa como despois, cando morre Manuel Meilán, que asume a dirección do programa o Patronato da Cultura Galega, o Patronato da Cultura Galega non era invitado a ningún tipo de
de recepción por parte do goberno español. Tampouco eles querían ir, porque tampouco eles recoñecían ao goberno español franquista xurdido do golpe de Estado do 18 de xulio de 1936. Por lo tanto, bueno, o programa de radio sí é un programa de resistencia, pero tamén é un programa de loita por levar adiante a lingua galega, por levar adiante a nosa cultura, por levar adiante o pensamento castelaniano, que era moi importante en Uruguai. E logo hai que ter en conta a importancia que ten a colectividade galega no Uruguai. Uruguai é un país de unha poboación pequena, digamos, e a masa migratoria galega verdadeiramente é moi importante comparativamente. Tal vez poderíamos decir que é o país con máis galegos proporcionalmente, verdade, de toda América. Por lo tanto, bueno, a nosa impronta e a necesidade da nosa emigración era satisfeita por este proxecto político, cultural e mediático como foi e como sigue sendo o programa de radio Sempre en Galicia. Se analizamos desde o punto de vista político, xa falamos da contribución cultural e lingüística, en que medida foi importante o papel deste espazo tamén para a supervivencia do proxecto galeguista? Bueno, non hai que esquecer que se funda apenas 6 anos despois, non, da constitución do Consello de Galiza. Había persoas como Lois Tobío que estaban totalmente inmersas dentro dese órgano de goberno de Galicia no exilio, non? En que medida foi importante o papel político tamén deste espazo, Xan? Bueno, foi importante porque a través de este programa de radio creábase, porque, bueno, digamos que as cousas non xurden de nada, ¿no? Xa en anos anteriores, en Bos Aires, xa Tacholas, Maruxa Buga e outros emprendementos de radio, o propio Luis Seoane, desenvolveron programas de radio coa clara intención de ser un medio de desenvolvemento e de espallamento do ideario republicano, democrático e galeguista dos nosos exiliados. Por lo tanto, absolutamente é así. O programa de radio cumpría unha función política de espallamento de estas ideas. E a través do programa de radio, ti sabes que ás veces, bueno, un medio pode servir de cobertura, de paraugas, para outras actividades subalternas, como pode ser a política, en este caso. Por lo tanto, digamos que o programa de radio serviu para manter vivo a chama do galeguismo, do republicanismo e a convicción posta na recuperación democrática de Galicia e de España, obviamente. O documental, o tráiler do documental estrease en Galicia o día 3 de setembro, coincidindo co 75 aniversario das primeiras emisións. Despois será levado tamén, supoño, a Uruguai, non? Sí, estamos preparando o acto. Aínda non temos data certa porque, bueno, eu teño problemas coa miña xenda, eles están centrados tamén, polo tanto, no acto central que vai a ser ao redor do 3 de setembro, así que seguramente fagámoslo na segunda quincena do mes próximo. E logo, bueno, estou organizando outras proxeccións en Santiago, en Lugo, en outros ámbitos que están directamente relacionados cos lugares de orixe ou ben dos fundadores ou ben de persoas importantes na trayectoria do Sempre en Galicia, como é o caso de Carballo, lugar de nacemento de Toni de Seares, que leva máis de 35 anos dirixindo o programa de radio. Efectivamente, pois Xan Leira, parabéns por ese traballo. Estamos desexando xa poder visionar Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración. Moitas grazas e grazas por compartilo con nos. Unha aperta. Por favor, un cariño e moitas grazas pola túa parte de poder facilitarme o espallamento deste novo emprendemento.
Hai máis de 20 anos, a xornalista luguesa Mónica Rebolo Vázquez decidiu investigar a fondo este programa radiofónico que causou unha auténtica revolución no seu momento e que nos siga abraiando aínda hoxe 75 anos despois. Os resultados deste estudo é o libro Bos días galegos e aquí sempre en Galiza, publicado por Laiovento no ano 2002. Pertencemos a un pobo emigrante. A nosa historia, a nosa cultura e a nosa arte desbordan os lindes do noso país cando aquel primeiro galego marchou. Para ben ou para mal, esta é unha realidade abafante e non se esvairá nin tan doadamente nin tan pronto. Compre saber, polo tanto, que o acontecer de Galiza sobrepasa as súas propias fronteiras e que cada vez que falamos do noso debemos... Mónica Rebolo, que tal? Benvida. Hola, que tal? Bueno, que saibas que foi un gusto mergullarme de novo nas páxinas deste libro, tantos anos despois, e nesta relectura chámame moito a atención que falas en moitas ocasións de esquecemento, non? Eu falo de esquecemento o coñecer o traballo que se fixo al enmar e que moitas veces é absolutamente descoñecido aquí na Galicia territorial que falan eles. Unha vez iniciei a investigación sobre o Sempre en Galicia, vin o alcance que tiña e a importancia que tiña todo aquilo que fixeran dende a audición radial de Montevideo. Me parecía sorprendente canto menos que aquí nada se coñecera nin se recoñecera. Entón o esquecemento ven un pouco por aí. O Sempre en Galicia é un exemplo máis do traballo tan importante que se fixo na diáspora, no exilio, e que moitas veces é un traballo absolutamente descoñecido. Foi un programa, como explicaba antes, que xerou moitísima expectación, non? E que de algún xeito serviu, non sei se de refuxo, pero tamén de altofalante, non? Para todas esas persoas. O Sempre en Galicia nace nun momento moi especial, no ano 50, meses despois da morte de Castelao. Nace un pouco sendo unha homenaxe tamén ao guieiro, un querer continuar co seu labor. Nace un momento no que en Montevideo, no Río da Prata, hai exiliados, hai emigrantes, hai xente de moitos perfís, pero que todos teñen en común ese sentimento da terra lonxe, da morriña. E entón é un pouco unilos a través das ondas, cun afán cultural, cun afán de recuperar a terra que está lonxe, como que contabas, con grande éxito o fixeron, non? A través das ondas de radio conseguiron o que moitos conseguiron a través de outros medios de comunicación ou de outras formas de traballar dende as diáspora. A idea xurdiu de Castelao ou dos seus compañeiros e amigos? Eran os seus compañeiros. Castelao morre en xaneiro, no ano 50, a audición sae ao ar por primeira vez o 3 de setembro de 1950. Nada máis morrer o seu guieiro, que así lle chamaban, deciden facerlle unha homenaxe duradeira. E a min o que aínda me abraia hoxe é como aqueles homes que nada tiñan que ver coa radio, nin formación ninguna neste sentido, deciden que a homenaxe duradeira que llevan facer a Castelao ten que ter forma de radio, ten que ter forma de audición radial. Eles pretendían que fora unha homenaxe duradeira e estamos falando do 75 aniversario. Nunca tal pensaron, porque houve moitos momentos, moitas vicisitudes polo medio, pero eles o que pretendían nese primeiro momento era facerlle unha homenaxe a Castelao, seguir co seu traballo e unir a colectividade galega. Castelao, unha figura que eles consideraban excepcional, como che comentaba Lois Tobío nunha entrevista que mantiveches con el no ano 1999. Non era un ser superior, era un individuo que miraba as cousas, os feitos, a realidade e mesmo a súa personalidade desde un punto de vista altísimo. É dicir, como se fora un anxo. Toda idea, toda iniciativa, toda cousa que Castelao pensase, suxerise, dixese e demais, era aceptada, pero sin condicións, porque todo o mundo sabía que aquel era un santo. Irradiaba grandeza, dignidade, humanidade. Que significaba para eles Castelao? Pois Castelao era referencia cultural, intelectual, política
con Galicia. Castelao desenvolveu un importante labor no Río da Prata, soubo rodearse dun equipo de xente que sabemos despois continuou o seu labor, e era unha persoa polo que conta xente que o tratou pois especial, con aura especial, un semideus me dixeron algunhas veces, non? Supoño que algo de especial tería cando fixo todo o que fixo, se continuou facendo despois do seu pasamento, se continuou no seu labor, non? E acabaron facendo este proxecto tan especial porque era a primeira emisión de radio en lingua galega que saía ao aire, aínda que non era a primeira vez que os emigrantes empregaban as ondas, non, para se expresar. Había certa tradición, sobre todo na Argentina, de programas de radio, de audicións radiais feitas por galegos. O que dicía antes me abraia que a xente saiba ver o potencial da radio para unir, para difundir, para culturizar, para educar moitas veces, non? Entón, esa tradición había. Tamén no Uruguai se tivera feito algo e noutros países, pero o Sempre en Galicia foi a primeira vez que se fixo íntegramente en galego, eses programas de radio dos galegos. Na Argentina non puidera ser por problemas de legislación, era outro momento, eran outras circunstancias, pero aí houve un empeño tamén por parte dos patriarcas, dos fundadores, de que fose na lingua galega, puido ser, e despois houve unha serie de casualidades, se queremos, que o permitiu, non? Tamén Radio Carve, onde naceu Sempre en Galicia, finalmente era de descendentes de galegos, quero dicir, había unha sensibilidade, naceu así, naceu en galego, e por primeira vez eses galegos do Uruguai, da Argentina e de parte do Brasil tamén escoitaron a súa lingua a tantos kilómetros de distancia da terra. Sabemos o que representa o Sempre en Galicia na historia da cultura e tamén na difusión da nosa lingua, pero dentro do mundo da radiodifusión, Mónica, que representa este programa da radiodifusión en Galicia? Pois estamos falando dunha xoia, realmente, estamos falando dun programa que ten 75 anos en antena, ininterrumpidamente, case podemos dicir. Xa digo, houve momentos de todo tipo, houve momentos políticos do máis diverso, aquí e ali, momentos de dificultades económicas tamén, momentos nos que se dubidou da remuda xeracional, de se podía haber xente que retomase, que seguise con ese programa de radio. Entón estamos falando de un supervivente nas ondas radiofónicas. É radio feita en galego, por galegos, con contido, porque outras veces se tiña feito música nada máis, e contidos un pouco máis lixeiros, pero Sempre en Galicia tivo e ten contido, e me gusta dicir que o Sempre en Galicia ten un pasado enorme e ten futuro tamén. Eu creo que a estas alturas xa así. A lástima de todo isto, a mágoa é pois o que falábamos no primeiro momento, que non se saiba máis aquí, que non haxa ese recoñecemento dende o punto de vista radiofónico, cultural tamén, que a xente non saiba do Sempre en Galicia aquí. Crees que os seus fundadores e colaboradores imaginaron algunha vez que chegarían ata aquí, 75 anos despois? Moitas veces se me pasou ese pensamento pola cabeza. Aqueles homes, aqueles 7 homes que empezaron o proxecto do Sempre en Galicia, cando falaban dunha homenaxe duradeira, cando chegaron á conclusión de que tiña que ser a través da radio, nalgún momento pensarían 75 anos. Cando se cumpriron os 50, eu estaba moi ligada a eles, acababa de estar por ali, se fixeron cousas para conmemorar ese momento, e 50 anos xa era unha cousa un pouco xa fora de todo o que se podía imaginar, non? E falábamos nese momento, que diría esta xente, non? 50 anos, medio século, pois agora van 75. E xa digo, eu atopo que é un proxecto con futuro. Probablemente en 25 anos cumpran os 100, non sei. Así esperamos. Pois Mónica Rebolo, foi un placer volver compartir micrófono contigo e sobre todo escoitarte falar con tanta emoción do que representa a radio, esa radio que nunca debeu nin deberá esmorecer. Grazas. Moitas grazas pola túa sensibilidade tamén, por recoller esta historia do Sempre en Galicia que emociona e que debe estar aí, que se debe de recordar. Un bico gordo.
Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos neste capítulo especial dedicado ao 75 aniversario da primeira emisión radial do Sempre en Galicia e tamén ao inicio dos trámites para declarar o Pazo de Meirás como lugar de memoria. No vindeiro episodio falaremos do segundo dos enclaves escollidos polo goberno en Galicia para declarar o lugar de memoria. Falamos da illa de San Simón. Meu pai foi 2 veces na camioneta para fora da illa, entendes? Ele foi 2 veces e 2 veces veio de volta porque dixeron, non hai máis, non caben máis, cierren. E os que non cabían viñeron de volta para a illa. E os que non cabían salvábanse, non? Sí, por milagre ou polo que fora, entendes? Polo azar. Estamos falando de uns 500 mortos que pudo haber ali, só por a cuestión de alimenticia, do trato e da climatoloxía. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.